Bueno, benvidos a todas e a todos a un novo vídeo. Hoxe imos falar un pouco a continuación do que víamos outro día. Bueno, primeiro pedirvos desculpas porque, dixen que iba a subir vídeos esta semana. Moitas grazas por ser polos 200 suscriptores e tal. En fin, que ao final non subín, así que probablemente hoxe suba dous así seguidos polos atrasados que dixen que ia a subir. Ben, se outro día falábamos de un pouco do contexto de como se desenvolvía en que contexto se desenvolvía a revolución durante a ditadura de Salazar, hoxe imos a falar un pouco de como foi ese movimento. Ben, o 21 de agosto de 1973 prodúcese en Bisao unha reunión de capitáns. O 9 de setembro dese mesmo ano prodúcese en Alcáçovas unha nova reunión que dá como resultado a creación do que se coñece como o Movimento das Forzas Armadas, formado por un grupo de militares de esquerda que se radicalizan unha vez que viven de primeira man a derrota colonial. O 5 de marzo de 1974 créase o primeiro documento que circulará de forma clandestina, créase o primeiro documento deste movimento, os militares, as Forzas Armadas e a Nación. O 14 de marzo de 1974, Marcelo Caetano, como víamos ese sucesor de Salazar, expulsa aos militares Spínola e Costa Gómez alegando que se negaron a participar nunha ceremonia a favor do réxime. Como estes dous, tiñan un cargo no Estado, o verdadeiro motivo da súa expulsión foi por colaborar na escritura dun libro titulado Portugal é o futuro. Neste libro, basicamente, o que se recollía era unha solución para os problemas das colonias que, como víamos, foron un punto clave neste movimento. E o que defendían era unha solución política e non militar ante este conflito. O 24 de marzo ten lugar unha reunión clandestina deste movimento do que falábamos que decide que o réxime hai que derrubalo pola forza. Se vos gustou o vídeo, podedes deixar un like por aí, comentar calquer cousa e suscribirvos á miña canle. Pois aquí non teño moito máis que dicir, vémonos no próximo vídeo. Así que espero que disfrutedes e que conmemoredes como se merece este 25 de abril. Nella danza dell'autunno rosa, alia, alia, alio, rinnegata da che riposa in letti di moderazione, è l'autunno di pallide feti, alia, alia, alio, lungo venti lasciati a